a todas. Nesta ocasión atopámonos con Xoán Onoso, medallista de ouro na categoría Benjamín e 30. Moi bons días, Xoán. Hola. Bueno, Xoán, contanos, ¿estás contento por conseguir a medalla? Sí, ¿Estabas moi nervioso antes de salir a competir? sí, estaba muy nervioso. E ao final, cando acabaches, sentíchete feliz e contento? Y cuando me aplaudieron muchos, me sentí muy feliz y emocionado. Claro, aplaudironche moito porque fixéchelo super... Ya, E que foi o que máis te gustou de vir aquí ao campeonato? pues... no lo sé. Bueno, creo que sí. Este é o teu primeiro campeonato? Sí, E tes ganas de voltar a competir? sí. Genial, Xoán, pois nós encantados de facer as catas de novo. Esperamos verte no próximo campeonato. Moitas gracias por vir, Xoán. De nada.
bos días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas da categoría cata tamén masculino do Club Helenos. Moi bos días, chicos, contádemos. Joel. Andrés. Andrés e Xoel, bueno, primeiro dar por conseguir esta super medalla. Supoño que están contentos. Sí. Para vos foi a conseguir a medalla ou xa vos lo esperabades? Sí. A mí no me lo ve. O sea, que estarás súper sorprendido. Sí. ¿Estáis muy nerviosos antes de salir a competir? Sí. Ya no. Sí, ou non. Ayer vos Sodan, porque solo hice Hans nada más. Hedan Sodan. Sean Sodan, sí señor. Esta medalla, chicos. ¿Qué? ¿A quién le dedicamos esta medalla? A nosotros. A Johnny. Señor, pois dende aquí para Johnny, ese profe que seguro que nos está vendo. Moitas grazas por esta entrevista e noraboa de novo. ¿Qué? Noraboa. Gracias. De nada.
bos días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas de ouro e de prata na categoría alevín femenino. Moi boas tardes, chicas. Boas tardes. Boas tardes. Bueno, primeiro darvos a enhoraboa por conseguir estas medallas. Supoño que estaredes contentas. Sí, moi. Para vos foi unha sorpresa conseguir esta medalla ou xa vos lo esperabades? Non foi moito porque, por exemplo, na final competir contra Daniela foi bastante difícil. Era unha rival moi boa. Eu tampouco me lo esperaba. Creo que debo ganar Iria. Sí, señor, estas finales así tan reñidas son as máis interesantes, verdad? Sí. Bueno, chicas, que foi o que máis os gustou de viros aquí a competir? Pois a mí pelexar venir con os meus amigos competir e demostrar todo o que entrenamos todos os días. Pois sí, señor, aquí vese o nivelazo que traedes todas. Bueno, chicas, pois a quen lle dedicamos estas medallas? Pois se dedico aos meus entrenadores do club, a miña familia e aos meus amigos. Eu se lo dedico aos meus coach, a meu familia, a un entrenador Miguel que non pode estar aquí e a esta crack. Pois dende aquí para todos eles. Así me gusta que vos levedes tamén entre vos. Moitas grazas pola entrevista, chicas, e enhoraboa de novo. Grazas. Moitas grazas. Moi bos días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas de bronce na categoría de kata alevín femenino. Moi bos días, chicas. Bos días. Bos días. Contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Eu chamo Maldara Fernández Sánchez e veño do club Karate do Carballo. Eu chamo Daniela García e veño do club Karate do Carballo. Bueno, chicas, o primeiro enhoraboa por conseguir estas medallas. Supoño que estaredes moi contentas. Grazas, sí, estou moi contenta. Moitísimo, estou moi contenta. E para vos foi unha sorpresa conseguilas ou xa vos lo esperabades? Sí, foi bastante unha sorpresa porque viña moi nerviosa. Foi unha sorpresa. Carai, eses nervios aí sempre nos afectan un pouquiño antes de salir, pero bueno, o importante é saber controlarlos no tatami, verdad? Sí, sí. E chicas, cal foi a kata que mellor vos saiu hoxe? Eu creo que Godán ou en Pi. En Pi, sí. E que foi o que máis os gustou deste campeonato? Competir contra Daniela, que é unha amiga que me cae moi ben, e divertirme. Pasar un bo rato cos meus amigos. Sí, señor, se ao final pasalo ben é sempre o máis importante. Bueno, chicas, pois a quen lle vamos a dedicar estas medallas? A todas as miñas compañeiras, a meu clube e a miña familia. A toda a miña familia, a noso club.
Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista, chicas, e enhoraboa de novo. Grazas. Grazas.
bos días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con Pilar Lueiro García, Concellera de Deportes de Santiago de Compostela. Moi bos días, Pilar. Hola, moi bo. Bueno, primeiramente, gustaríanos agradecerche a túa presenza neste campeonato galego infantil e Copa Cadete. O prazer é meu, moitísimas grazas a vos por convidarme. Quería comezar a lamentar que en homenaxe a Cai, que foi unha morte así con cultura, e trasladarlos para o pésame a toda a súa familia e toda a familia do karate galego e compostelán en especial. Sí, a verdade é que a pérdida de Albela, bueno, foi algo moi conmovedor para toda a federación. É un profesional, tanto como profesional como persoa, super apreciado para todos nós. Eso, como ben dixeches, a primeira hora fixemos unha pois pola mesma causa para darlle o pésame a todos os seus familiares, seres queridos e cercanos, porque, bueno, todos sufrimos moito a súa pérdida e esperemos que descanse en paz ali donde este Albela. Bueno, Pilar, pois nada, hoxe aparte de facer este pequeno acto, non? Desafortunadamente que tivemos que facer, tamén é o día 8 de marzo, o Día Internacional da Muller, e nada, para nós é un placer pois que o noso campeonato se realice neste día para dar visibilidade pois a igualdade e o papel da muller no deporte. Bueno, sabemos que non somos os únicos, porque aínda onte realizouse aquí tamén un partido de fútbol femenino para reivindicar esta causa e, bueno, no que ti tamén estiveches presente. Sí. A ver, é un día para conmemorar, é un día de festa, pero tamén é un día para poñer en valor todo o traballo das mulleres. Houve mulleres que nos precederon e mulleres que nestes momentos tamén están facendo, abríndonos camiño, pero hai que seguir abrindo portas. Entón, o día ten que valer para iso, para homenaxear, para celebrar e para recordar a quen nos abriu camiño. Totalmente, Pilar. Bueno, ti crees que nesta causa o deporte é beneficioso para lograr un clima de igualdade e de inclusión? O deporte sempre é beneficioso para todo, para a saúde, pero principalmente o deporte, non podemos esquecer que o deporte tamén é unha maneira de conciliar, e as mulleres moitas veces piden momentos de conciliación, momentos tamén para desestresarse, e o deporte é a mellor medicina. Totalmente de acordo. Que, bueno, ademais do deporte en xeral, non? No noso karate, no noso caso que o karate, temos un gran trasfondo de valores nos que se inculcan aos nenos dende moi pequenos, valores como respeto, compañeirismo, entre todos e todas, e a igualdade. É algo que xa traemos desde a base neste deporte. Efectivamente, o karate ten uns valores que debían traspasar máis alá do que é o karate. Non, moitas veces a xente unha loita, pero é unha loita en igualdade, é unha loita pola igualdade, polo respeto, o que ti decías, son valores que debían de ser transversais a todos os eidos da vida. Porque ao final, bueno, temos aquí pois moitísimos competidores neste campeonato que vemos pois como compiten entre eles, non? Cun gran nivel, finais moi reñidas, e sin embargo é sair do tatami e todos son amigos, todos se saúdan, se abrazan, se alegranse dos logros dos seus rivais e de si mesmos, non? E iso é un punto moi importante. Sí, a ver, o combate está no e logo despois poucos deportes rematan cunha competidores e as competidoras. Polo tanto, xa digo, é un valor a engadir en todos os deportes e, xa digo, en todos os factores da nosa vida. Efectivamente, bueno, ademais, un puntiño positivo máis que lle poderíamos dar ao karate é que nas categorías, entre categorías femininas e categorías masculinas, hai moi pouca diferencia en inscripcións, non? En deportistas federados, o sea que en outros deportes notase unha gran diferenza das categorías femininas e masculinas, e bueno, aquí non temos ese problema. Sí, a ver, o deporte, por exemplo, o baloncesto, maioritarios, non temos sitio no baloncesto, anos, sobre todo as rapazas abandonan o e iso non se dá precisamente en outros deportes como o karate, que xa veñen a inscripcións de igual a igual desde ben pequenos.
Bueno, pois loitando, traballando, digo, abrindo. Pois sí, totalmente de acordo, Pilar. Bueno, nun día como hoxe non poderíamos esquecer nomear as nosas dúas deportistas compostelás, que son Eva Rodríguez Loredo e Ruth Lorenzo Couso, que, bueno, aparte de ser compostelás, son dúas mulleres referentes no deporte e dúas figuras moi importantes na nosa federación, xa que contan con números nacionais e incluso internacionais. É un orgullo para a cidade, un orgullo para estamos fronte a de deportes e nada, todos os nosos parabéns de ter estas figuras importantes, estes referentes no deporte e para adiante e todo o noso. Totalmente, son un máximo referente do papel da muller no deporte e, bueno, amosan o karate no seu máximo esplendor, poderíamos dicir. Son os referentes, estas nenas e nenos, pero sobre todo nenas que están teñen que mirarse neses espellos. E, bueno, Pilar, ti como muller compostelá de toda a vida, non? E como concellera de deportes, supoño que será pois todo un orgullo contar con figuras como Eva e como Ruth, con un concello tan concienciado, non, na causa da igualdade na muller no deporte. Con este día, como podemos amosar con diferentes mostras, non, da importancia que ten o 8 de marzo. A ver, nos desde a Concellería de Deportes o noso principal é darlle visibilidade a aqueles deportes e a aquelas deportistas, sobre todo femeninas, que non lle dan a súa cabida nos medios, non lle dan o seu, bueno, o mérito que elas merecen. Pola igualdade, efectivamente, somos un goberno comprometido coa igualdade, non en van, e tamén conceller de igualdade temos sobre todo avanzamos, pero temos que seguir abrindo portas. Totalmente, continuamos na loita e no camiño que é importante, avanzando un pouquinho cada día. E, bueno, dende a nosa federación, pois eso, gustaríanos tamén aportar o noso gran de area, non, a esta causa tan importante. Así como, bueno, Pilar, como agradecerche hoxe a túa presenza aquí neste campeonato, que para nós é un placer terte nos nosos campeonatos en Santiago. Bueno, o prazer é meu, moitísimas grazas por terme convidado e que todo saia ben, un día de festa, un 8 de marzo, como xa dixen antes, para conmemorar e reivindicar, pero tamén festexar, e nada, que viva o Día Internacional da Muller e que viva o karate. Totalmente, Pilar, moitísimas grazas pola túa entrevista. Bueno, verémonos no próximo campeonato aquí en Santiago. Sí, señor, en un pabillón totalmente renovado, veredelo para o ano cando volvades, veredes que o pabillón é outra cousa. Polo ben, para conciliar e para que o deporte teña o lugar que merece. Genial, Pilar, pois estaremos expectantes no próximo campeonato. Moitas grazas. A vos.
bos días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de kumite alevín masculino menos de 28 kilos. Bos días, chicos. Bos días. Bos días. Días. Bos días. Bueno, primeiro darvos a noraboa a todos por conseguir estas medallas. Supoño que estaredes moi contentos. Contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? O meu nome é Alejandro Ribao e veño do Karate Club Maceda. O meu nome é Álvaro e veño de Ribestón. O meu nome é Alejandro González e o meu club é o Squash Santiago. O meu nome é Lope e estou moi contento de haber ganado a medalla. Bueno, chicos, o primeiro preguntarvos se para vos foi unha sorpresa conseguir esta medalla ou xa vos lo esperabades? Xa me lo esperaba. Foi unha sorpresa. Xa me lo esperaban. Foi unha sorpresa. Bueno, temos aquí de todo, sorprendidos, non tan sorprendidos. E credes que foron moi difíciles os combates de hoxe? Más ou menos. Más ou menos. Sí. Pero máis ou menos. Mais ou menos. Estabades nerviosos antes de salir a competir? Sí, sí, mucho. Un pouco. Yo en vez de estar nervioso me estaba sudando. Un pouco. Un pouquiño. Bueno, chicos, pues a quen lle dedicamos estas medallas? A mi abuelo, a mi abuela, a mi madre, a mi padre y a mi hermana. A mi abuelo que está en el cielo. A meus amigos. A mis amigos. Pois dende aquí para todos eles que seguro que nos están vendo dende casa. Moitas grazas pola entrevista, chicos. Noraboa de novo. De nada. De nada. De nada. Bos días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de kumite alevín masculino menos de 34 kilos. Moi bos días, chicos. Contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Martín Gómez Regueiro e de Valga. O meu nome é Tiago Blanco Calvo e son do club do Codó. Yo soy Axel Sánchez Bautista de Karate LN. O meu nome é Iker e veño do Karate Club Maceda. Bueno, chicos, o primeiro darvos a noraboa aos 4 por conseguir estas super medallas. Supoño que estaredes moi contentos. Sí. Yo estoy muy contento porque es mi primer campeonato. Gracias. Carai, o teu primeiro campeonato é xa coa medalla de ouro. Sí, me ha impresionado mucho. Bueno, chicos, contádenos, para vos os combates de hoxe foron moi difíciles? Sí. Sí. Los de kata sí, pero kumite muy fácil. Algún que outro. Algún que outro, hai de todo, verdad? Hai de todo. Estabades nerviosos antes de salir ao tatami? ¿Cómo? Sí. Sí.
Más ou menos. Non. Mais ou menos, non, outros sí. Bueno, pues, a quen lle queredes dedicar esta medalla? A quen lle dedicas a medalla? A mi... como se dice? A mi profesora e a mi madre. Aos meus entrenadores, a miña familia e... pois aos meus amigos. A mis amigos, a mis amigos de karate e mi profesor. O meu club. Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista e noraboa de novo, chicos. Gracias. Grazas. Gracias. Grazas. Gracias a todos e a todas. Atopámonos cos nosos medallistas na categoría de kumite infantil masculino menos de 35 kilos. Moi bons días, chicos. Contádenos, cal é o vosso nome e de que club vides? Eu chamome Mauro e veño do Karate Club Maceda. Borja González do Gin Sport. Eu chamome Xavi e veño do Club Maceda. Eu chamome Dani e veño do Rembucán. Bueno, primeiro darvos a noraboa a todos por conseguir estas super medallas. Para vos foi unha sorpresa conseguilas ou xa vos lo esperabades? Unha sorpresa. Unha sorpresa. Unha sorpresa. Unha sorpresa. Carai, todos super sorprendidos. E credes que foi moi difícil pasar os combates? As rondas dos combates? Mais ou menos. Non. Sí. Un pouco. Un pouco, non? Houbo de todo, un pouquiño de todo. Estabades moi nerviosos antes de salir? Sí. Non. Sí. Sí.
Algúns sí, outros non, aquí sempre hai de todo. Bueno, chicos, pois a quen lle queredes dedicar esta medalla? Ao meu pai e ao árbitro fallecido. A miña familia, aos meus amigos, ao meu club e ao árbitro fallecido. A mi familia. Aos meus pais, aos entrenadores e aos meus amigos. Pois dende aquí, para todos eles, e bueno, para el Vela, todos llevamos un grande pésame dende a Federación. E nada, chicos, moitísimas grazas pola entrevista. De nada. De nada. De nada. Nada. Moi bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de comité infantil masculino menos de 40 kilos. Moi bons días, chicos. Contádenos, cal é o vosso nome e de que club vides? Me llamo Hugo Pazos, nieto, e vengo de Lacai Río. Eu son Álvaro Sánchez e vengo do Gym Sport. Bueno, primeiro darvos a enhoraboa aos dous por conseguir estas super medallas. Supoño que estaredes moi contentos. Sí, estoy moi contento, gracias. Moitísimo, contentísimo. Bueno, chicos, e como vos atopáchedes nas rondas destes combates? Credes que foi moi difícil? Sí, bastante. Bastante difícil, sí. Pero ao final, bueno, aquí temos coa prata e ouro. Tiveche do que facer super ben, verdad? Sí. E chicos, que foi o que máis vos gustou de vir hoxe aquí a competir? Competir, pasalo ben, estar cos nosos coaches. Pois a min é das poucas veces que o miño padriño ven a verme, me ha gustado moito eso, tener o apoio de todos, os compañeiros, o meu entrenador, demás. Genial, chicos, ao final sempre o pasamos super ben os campeonatos. Bueno, chicos, pois a quen lle queredes dedicar estas medallas? Dedico aos meus coaches, sin esquecer os outros, e aos meus pais e a miña entrenadora. Toda a miña familia, os que me han axudado a llegar hasta aquí, como os meus compañeros, o meu entrenador, e a madre do meu pai, que morreu. Pois dende aquí, para todos eles. Moitas grazas pola entrevista, chicos, e enhoraboa de novo. Adiós. Gracias.
ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de cata alevín masculino. Moi bons días, chicos. Contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Me llamo Axel y vengo del Gin Sport. Me llamo Nico y vengo de Siján. Me llamo Alejandro y vengo do Karate Club Maceda. Eu me chamo Tiago Blanco Calvo e veño de Docodó. Bueno, chicos, hoxe xa segunda entrevista, segunda medalla, cargadiños para casa, Sí, sí. Bueno, chicos, que cata credes que foi a que mellor vos saiu hoxe? Creo que Jean Nidan. Pinan Nidan. No sé, pero Jean Godan. Pinan Sandberg. De todo, aquí cada unha diferente. Estabades nerviosos antes de facer as catas? Sí, algo sí. Sí, muchísimo. Sí. Hai eses nervios sempre antes de salir. Pero bueno, importante que despois fixéselo todos super ben. Así que, chicos, a quen lle queredes dedicar a medalla de hoxe? A toda mi familia y amigos. Aos meus entrenadores e a miña familia. A mi abuelo, a mi abuela, a mi padre, a mi madre y a mi hermana. A toda mi familia, meus entrenadores e aos meus... Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista e noraboa de novo, chicos. Gracias. Cansa mucho. Gracias. Gracias. Moi bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de cata e de comité infantil masculino. Moi bons días, chicos. Contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Borja González, do Gin Sport. Eu son Mateo. Yo me llamo Raúl y vengo del Riverstone. Me llamo Pablo y vengo de Club San Francisco de Teo. Bueno, chicos, o primeiro darvos a noraboa aos 4 por conseguir estas super medallas. Supoño que estaredes moi contentos. Sí. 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 Gracias. Por aquí xa a segunda entrevista de hoxe. Vas cargadiño para casa ou que? Sí, hoxe, pois un bo día. Credes que houve moita competencia para pasar as rondas, chicos? Ou foi fácil? Medio. Mais ou menos. Mais ou menos. Mais ou menos.
máis ou menos, un pouquiño de todo. E para vos foi unha sorpresa a medalla ou xa vos esperabades? Xa me lo esperaba. A ver, eu non me esperaba quedar ouro, aunque entrenaba por ouro. Yo non me lo esperaba, la de Kumite. Non o esperaba. Carai, todos super sorprendidos. Bueno, chicos, a quen lle vamos a dedicar estas medallas? Pois ao árbitro que faleceu, a miña familia, aos meus amigos e ao Ginesport. O árbitro que faleceu, a miña familia, os meus amigos, o Ginesport e a todas as mulleres. O árbitro que falleceu, ao Riverstone e a mi familia. A miña familia e os meus mestres. Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista, chicos, e noraboa de novo. Grazas. Grazas. Adiós. Grazas. Moi bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coa nosa medallista de bronce na categoría de kumite infantil femenino menos de 32 kilos. Moi bons días. Buenos días. Bueno, primeiro, noraboa por conseguir esta supermedalla. Grazas. Contanos, cal é o teu nome e de que club vens? Lola Fernández Rivas, de Club Karate Maceda. Bueno, Lola, para ti conseguir hoxe esta medalla foi unha sorpresa ou xa o esperabas? Bueno, non me lo esperaba, porque al ser un campeonato gallego... Claro, crees que houbo moito nivel para pasar as rondas, os combates? Sí, Estaba todo moi reñido, pero así máis interesante, verdad? verdad. Estabas nerviosa antes de salir? Moi nerviosa. Moi nerviosa. E que foi o que máis te gustou de viros a competir? Estar con mis amigos y competir. Claro que sí, Lola. Pois nada, a quen lle queres dedicar esta medalla? Se la quiero dedicar a mi entrenador por todo lo que ha hecho por mí, a mi hermano que está en casa y a mis padres. Pois dende aquí, para todos eles que seguro que nos venden de casa. Moitas grazas pola túa entrevista e noraboa de novo. Grazas. Moi bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas na categoría de kumite infantil femenino
máis de 42 kilos. Moi bons días, chicas. Bos días. Bos días. Contádenos, cal é o vosso nome e que club vides? O meu nome é Lucía e veño do club Karate Maceda. E o meu nome é Lucy e vengo da Escola Superior Karate Narón. Bueno, primeiro darvos a noraboa as dúas por conseguir estas super medallas. Moitas grazas. Moitas grazas. Supoño que estaredes moi contentas. Si, moito. Sí. Estabades nerviosas antes de competir? Bueno, Un pouco. Un pouquiño. E credes que houve moita competencia para pasar as rondas? si. Sí, moita. Moita competencia, e claro, ao ser o campeonato galego é moito máis complicado, verdad? Sí. Sí. E que foi o que máis vos gustou deste campeonato? Recoller a medalla e competir. Competir e que les pase el tiempo bien, disfrutar. Así es la vida. Genial, chicas, pois a quen lle dedicamos estas medallas? A miña familia, aos meus amigos e a miña profesora. Os meus profesores Gus e Lorena, Nicole e os meus pais que me animaron a sufrir, a que sea forte en ese campeonato, que non pasa nada se perdes. Pois dende aquí, para todos eles. Moitas grazas pola entrevista e noraboa de novo, chicas. Grazas. Moitas grazas a ti. Moi bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de comité infantil masculino máis de 45 kilos. Moi bons días, chicos. Contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? O nome é Yadel Rodríguez Paulino e veño do club do Codó. Meu nombre é Bruno Varela Paz e veño do club do Codó. Eu chamo Adrián Liz López e veño da Escola Deportiva Xiján. Bueno, o primeirísimo, darvos a noraboa aos tres por conseguir estas super medallas. Supoño que estaredes todos moi contentos. Si, moito. Sí, moitísimo. Si, moito. Bueno, chicos, para vos conseguir hoxe esta medalla foi unha sorpresa ou xa vos lo esperabades? Eu esperaba competir ben, pero non tanto como competín hoxe. Como é o campeonato galego, hai xente moi boa, entón fixeme un pouco complicado, pero bastante ben. A min pareceme un pouco de sorpresa, porque estaba perdendo e ao final conseguín o bronce. Sí, señor, claro, é que no campeonato galego é todo máis difícil, hai máis nervios, verdad, máis tensión, pero bueno, importante que fixéchelo todos moi ben. E chicos, que foi o que máis vos gustou do campeonato de hoxe? Estar cos amigos, ganar medallas e combatir. Pasalo ben, combatir. Sí, o comite, o todo. Todo, claro que sí, todo. Bueno, chicos, pois a quen lle dedicamos estas medallas? Aos meus entrenadores, a miña familia, os meus amigos e o meu coach Roque, que me axudou moito hoxe a conseguir a medalla. Aos meus entrenadores, meus compañeros de clase e a miña familia. A miña madriña que veu hoxe a propósito a verme dende a Coruña.
Pois dende aquí, para todos eles. Moitas grazas pola entrevista, chicos, e noraboa de novo. Grazas. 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 Moi bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas nas categorías de kata e kumite alevín femenino. Moi bons días, chicas. Contádenos cal é o voso nome e de que club vides. Ari, del Gin Sport. Eu me chamo Vera e veño do Gin Sport. Chámome Carmen e veño do Xiján. Bueno, chicas, o primeiro darvos a noraboa as tres por conseguir estas super medallas. Supoño que estaredes moi contentas. Pues sí. Sí. E bueno, polo que vexo por aquí, algunhas tedes hasta 2 medallas. Ides para casa ben cargadiñas. Ides para casa ben cargadiñas de medallas. Pues la verdad es que sí, Bueno, chicas, como vos atopachedes nos encontros de hoxe? Que credes que hubo moita competencia? ¿Qué? Foi difícil. En kata no, pero en kumite, como soy un poco nueva, más o menos soy nueva. Pues sí, en kumite fue un poco difícil. Sí, eu pensei que iba a quedar peor, porque quedei contra Carmen. Unha pouca sí. Claro, aquí houbo de todo, verdad? Aparte de ser o galego, é todo máis complicado, con máis tensión. E que foi o que máis vos gustou do campeonato de hoxe? Pues la verdad es que no lo sé, pasa al siguiente. Competir, estar con mis amigos al final del campeonato, también poder quedar aquí tercera, que no me lo esperaba para nada, y nada más. Pasárnoslo bien y competir. Pasarlo bien, jugar con mis amigos y amigas y nada más. Claro que sí, sei que hai moitísimas cousas super guais no campeonato. Bueno, Ari, como todos nos enteramos xa, no fin de semana pasado foche ao campeonato de Albacete, ao campeonato nacional. Bueno, contanos a todos de que quedaches na liga. Quedé de tercera del Campeonato de España de Albacete, de
2025. Sí, señor, un bronce nacional. Supoño que estarás súper contenta. Pues la verdad es que sí. Bueno, Ari, cal é o teu próximo obxectivo? Llegar de primera de España, Sí, señor, en Logroño. pois aquí estaremos atentos a cando chegue esa medalla de ouro que seguro que a consigues, Ari. Gracias Bueno, chicas, pues a queño vamos a dedicar estas medallas? aos meus amigos, aos que me axudaron a llegar hasta aquí, aos que me ayudaron a tener a medalla de bronce, ao meu colexio, ao meu club Ollín Sports, a todos en xeral. A meu club, a miña familia e aos meus amigos. Que? A mis amigos y amigas, a mi familia y a la gente que me quiere. Sí, señor, pois de aquí para todos eles. Moitas grazas, chicas, pola entrevista e enhoraboa de novo. Muchas gracias. Muchas gracias. Moi bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas na categoría de comité infantil femenino alevín femenino menos de 32 kilos. Moi bons días, chicas. Contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Laia e sou do club de Riverstone. Lara Álvarez, Gym Sport. Daniela Vázquez e veño do club Karate Valga. Bueno, primeiro darvos a enhoraboa ás tres por conseguir estas super medallas. Supoño que estaredes todas moi contentas. Sí. Para vos foi unha sorpresa conseguir esta medalla ou xa vos lo esperabades? Una sorpresa. Todas super sorprendidas, que ben. Bueno, chicas, e que foi o que máis os gustou deste campeonato? No sé. Comité, claro que sí. Genial, chicas, pois a quen lle queredes dedicar esta medalla? A mi familia e ao meu club. Familia, ao meu club, a miña nai, a Diego, meu entrenador, a meu pai, a miña irmá, a meu irmá, e a todos os que me están vendo. A toda a miña familia, os meus entrenadores e todos os espectadores. Genial, pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista, chicas, e enhoraboa de novo. Chao. Chao. Gracias.
bos días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coa nosa medallista de prata na categoría de kumite alevín femenino máis de 32 kilos. Moi bos días. Moi bons días. Contanos, cal é o teu nome e cal é o teu club? Chámome Carla Prosis e o meu club é Karate Club Maceda. Bueno, supoño que estarás moi contenta con esta medalla. Sí, la verdade é que sí. Para ti foi unha sorpresa conseguila ou era o teu obxectivo para o campeonato? Unha sorpresa, non me o esperaba. Unha sorpresa, sí señor. E crees que foi moi difícil pasar os encontros? Houbo moito nivel nos combates? Non, Non moito, verdad? Porque claro, que cando xa somos unhas super pros. E que foi o que máis te gustou deste campeonato? me gustou de competir, tamén me gustou... Bueno, eso. E a quen lle queres dedicar esta medalla, entonces? Ao meu entrenador e á miña familia. Pois dende aquí, para ese entrenador, para esa familia, que seguro que nos está vendo a entrevista dende casa, moitas grazas pola túa entrevista e enhoraboa de novo.
bons días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas na categoría de comité alevín masculino máis de 34 kilos. Moi bons días, chicos. Contádenos cal é o voso nome e de que club vides. Eu chámome Pablo Beceiro e vengo do Remucán. Eu chámome Álvaro López e veño do Rambucán. Eu chámome Pelayo Freire e vengo de Remucán. Eu chámame Lucas Rilourido e veño de Escuela Karate Franza. Bueno, chicos, o primeiro darvos a noraboa aos 4 por conseguir estas super medallas. Supoño que estaredes todos moi contentos. Sí, moi contentos. Sí. Sí. Era o voso obxectivo para este campeonato conseguir esta medalla ou foi unha sorpresa? O sea, foi un obxectivo, pero foi unha sorpresa a la vez. O mismo que Pablo. O mesmo. Yo no contaba con esta medalla. Genial, todos super sorprendidos, por algo bo, dende logo. E que foi o que máis vos gustou deste campeonato? Non sei, me encantou todo. Todo. La comida. Pelear contra Pablo. Genial, chicos, pois a quen lle queredes dedicar esta medalla? A meu pai que me o pidió. A miña nai, ao meu pai e a Brais. Eu, a mi bisavó, a mi pai e a mi nai. Eu a toda a mi familia, a mi padrino e a mis entrenadores. Pois dende aquí para todos eles. Moitísimas grazas pola entrevista, chicos, e noraboa a todos de novo. Grazas. Gracias. Gracias. Gracias.